O educador ou a educadora en educación infantil desempeña varios papéis, xa que non se limita soamente a narrar unha historia, senón que cumple tamén outras moitas funcións. É mediador da aprendizaxe, guía a historia e axuda aos nenos e nenas a interpretar os acontecementos, os personaxes e as súas emocións. É dinamizador da participación activa, promove que os nenos e nenas interveñan, tomen decisións, imiten sons ou respondan a preguntas. É estimulador da linguaxe oral, enriquece o vocabulario, fomenta a construción de frases, mellora a pronuncia e desenvolve a capacidade de escoita activa e expresión oral. É promotor de valores e emocións. A través dos contos abórdanse temas relacionados coa empatía, o respeto, a solidariedade ou a amizade. É deseñador de experiencias significativas, seleccionando contos que sexan apropiados para o nivel de desenvolvemento dos nenos e das nenas, os seus intereses e o seu contexto. É observador e avaliador do proceso, xa que durante o conto observa as reaccións, o nivel de comprensión e a participación dos nenos e das nenas. En educación infantil, os contos interactivos representan unha ferramenta pedagóxica innovadora. Estimulan o desenvolvemento cognitivo e lingüístico a través da interacción con personaxes e escenarios dixitais. Melloran a súa comprensión lectora, a súa capacidade de atención e amplían o seu vocabulario. Ademais, os contos interactivos fomentan o desenvolvemento da creatividade e a imaxinación, ao permitir que os nenos e nenas elixan camiños dentro da historia ou resolvan situacións expostas polos personaxes. Desde unha vertente socioemocional, os contos interactivos fomentan habilidades socioemocionais, ao redor de valores como a empatía, o respeto, a amizade e o diálogo. Ademais, os contos interactivos aumentan a motivación cara á lectura, grazas ao seu formato multisensorial, que combiña imaxes, sons e movementos. Esta combinación fai que a lectura sexa máis atractiva, o que mellora a súa comprensión e reforza a súa autoestima como lectores e lectoras.